Vamos a ver como sai a cousa, mellor de pé, como son da raza pequena, como dirían os teatristas, pois así, proxectase mellor a vez. Queresme permitir que comece polo final. Queresme permitir que comece polo final e que diga que nos debemos animar todas e todos, debemos ter todas e todos vontade de aprender. Xa o digo o refrán de nosos, cada vez aprendo que está aprendendo. Ainda que nos pareza un tema da nosa lingua coñecido, moi asumido por nós, repetido, ou case que diría repetitivo, pois eu coido que estamos ainda, como digo, en condicións de aprendernos algunhas cousas fundamentais sobre ela e tamén de corrixirmos certos elementos dunha práctica que pode ser, do meu xuízo por lo menos, que pode ser mellorada. Tedes que desculpar que o título que suxeriu para esta exposición é un chisco infantil, é un ripio, ademais, en lingua galega todo pasa por ela, pero claro, ten un contido, un fundo que non vos pasaría inadvertido. Por que esta afirmación, lingua galega, todo pasa por ela? Porque, efectivamente, se ben o queremos captar, decatarémonos de que a lingua galega, en pleno século XXI, continúa a ser, como foi antano, durante moitas décadas atrás, e xa desde o século XIX, o baremo perfeito, o medidor inmellorable para valorarnos o grau de conciencia nacional a medida da autoestima colectiva e como estes son alimentadores basilares de calquer acción política e de calquer confesión nacionalista, pois entón aí imos ter, insisto, unha medida fundamental para comprendermoslo se sabemos ler e se temos interese por lermos algo da nosa realidade. Así que, primeiro, teríamos que preguntarnos de forma xeral, esquemática, claro está, por mor do tempo, que é unha lingua. Iso sería o primeiro, que é unha lingua, en xeral, para calquera sociedade, para calquera povo. E podemos comezar por definila non en positivo, senón en negativo. Isto é, que non é unha lingua. Unha lingua non é unha peza do patrimonio histórico-artístico, do patrimonio natural, do patrimonio cultural. Non é iso. Unha lingua non é ninguna riqueza. Termo, inclusive usado, ás veces, nas nosas filas. Non é un valor engadido. Non é un elemento identitario concebido esta expresión como unha peculiaridade, como unha especie de apósito a maiores de non se sabe que identidade común. Non é, por suposto, unha peculiaridade. Que é unha lingua, logo? Pois toda lingua, para todos os grupos humanos, para todas as sociedades humanas, toda lingua é natural e é cultural a semana, simultaneamente. Querese dizer que toda lingua é natural ao ser humano. É dizer, sen ela non hai tal, non hai ser humano. A expresión homo sapiens é equivalente á expresión homo loquens, é dizer, persoa, home ou muller falante. É cultural no sentido de procedente dunha socialización. Por tanto, non hai nada de individual na lingua. É unha necesidade, un produto, unha consecuencia e ao mesmo tempo unha causa dialécticamente relacionada de un distintivo humano que é a socialización. Está unida a lingua, por tanto, esencialmente ao proceso de humanización, de constitución de sociedades humanas dadas. Agora, utilicei dous adxetivos que, claro, que compre matizar. Non é natural
no sentido hipohistórico, isto é, máis abaixo da historia humana. Non é natural no sentido da respiración ou do carácter de bípedes que temos os humanos, ou da digestión ou da forza de gravidade. Todos son fenómenos hipohistóricos antes da constitución de sociedades humanas propiamente ditas. E non é cultural no sentido que antes indiquei. É cultural no sentido de que é todo, ou forma todo un aparello simbólico onde a realidade non se reproduce, senón que se conceptualiza. A lingua non ten nada de reproductivo, nin siquiera as onomatopeas teñen nada de reproductivo. Nós, o canto do galo, dicemos kikiriki e os franceses din cocorico. E dicer é o mesmo son, o galo non canta aquí, o cabalo non rincha aquí, como moi ben dicía Castelao, diferente, eles sí que están na lingua universal, dicía Castelao, diferente da Bretaña ou de calquer outro lugar do mundo. Por tanto, temos que saber que, efectivamente, a lingua é o definidor principal, claro está, principalísimo e imprescindible da nosa sociedade. Falaba de que non é peza do patrimonio cultural e falaba de que non é unha riqueza, sabedes que isto é algo que se nos apón, que se nos atribúe desde a ideoloxía españolista oficial e desde os seus satélites aquí na Galiza. Nos, a lingua é unha riqueza. Se este siloxismo tiver alguna lógica, pois entón teremos que concluir que os españoles, os franceses, os ingleses, os dotados de linguas plenamente normais son paupérrimos, son pobrísimos, porque non teñen máis que a súa lingua. E esa súa lingua serve a todas as funcións, todos os cometidos, absolutamente na vida privada e na vida pública. Moi ben, a partir de aquí tamén teríamos que indicar, se queremos, na intención que antes sinalei de aprendermos, que todo o mundo ten unha idea sobre a lingua, ou sobre a fala, polo menos, sobre o que fala. Todo o mundo, absolutamente. Todas as galegas e galegos. Nunha dirección ou noutra. Isto ten toda a lógica, porque o persoal, sendo a lingua esencialmente social, é tamén un uso individual, ten un uso individual. Entón, isto, naturalmente, fai que nos apropiemos dela. Non sei se tedes reparado alguna vez en como, de forma espontánea e de forma natural, pois hai moitos compatriotas nosos que din, porque como eu digo, na casa do ferreiro, pois é non me falo. E claro, provocanos riso iso, porque non é como eu digo. Ese refrán, cantos anos ten, moitísimo. E ese refrán non é como eu digo, senón que é algo plenamente asentado na propia lingua e por iso se reproduce. Como digo, é totalmente lógico. Agora, unha outra cousa é o estudo científico da lingua, unha outra cousa é a disciplina gramatical concreta, unha outra cousa é unhas mínimas nocións que son as que, como nacionalistas, podemos todas e todos ter, no sentido que nos van a axudar nas mínimas nocións sociolingüísticas, é dicir, que nos van a axudar a comprender o estado da cuestión. E coido que para nós, como digo, nacionalistas galegas e galegos, non só é un dereito, senón que é un deber. Sabemos, lembradas, todas e todos lembramos perfectamente ben, como efectivamente o despertar da conciencia galega no século XIX comeza por, como instrumento público a través da escrita, comeza por unha defensa da nación, unha denuncia de todos os agravios padecidos en español, isto é, na lingua que levaba xa imposta como mecanismo dispositivo de poder civil, político, por tanto, militar e eclesiástico desde centos de anos atrás. Sabemos que nun determinado momento, grazas tamén a podermos contar con un xenio absoluto que se chamou Rosalía de Castro, pois rebenta esa conciencia nacional
uníndoa de unha forma inseparável, de unha forma indisociável ao uso da lingua galega. Sabedes de sobra, sabemos sobradamente que comeza pola literatura. Por que pola literatura? Porque era o instrumento público posible. Ningún outro, verdade? A Igrexa Católica, a escola, a universidade, o poder político, os concellos ou as provincias que son mesmamente artefactos administrativo-políticos que nacen neste século XIX, na década dos anos 30 deste século, nada de todo este aparello estaría en condicións de manifestar a mesma proclividade galega, justamente porque existían para negar a Galiza, para agraviarla e para utilizarla, como sabemos tamén colonialmente, como materia prima, recurso económico e carne de emigración. Sabemos tamén que as xiñas, xa no século XIX, e por suposto tamén en toda a trayectoria da inteligencia galega no século XX, non houve a menor dúbida da unidade esencial do galego co portugués, ou, dito en outros termos, da súa consanguinidade, ou expresado ainda de outra maneira, na condición da lingua galega como nai, se podemos expresar a metáfora biolóxica da lingua portuguesa. Resumindo con frases perfeitamente aplicáveis hoxe en día. Decimos portugués é a lingua galega feita modernizada, moderna, e feita oficial. Ben, chegamos xa aos nosos días onde a palabra normalización pois é, ou fíxose de uso absolutamente común para acabar significando en moitas ocasións no vocabulario oficial, pois naturalmente para paleirar de contigo, para acabar significando mesmo o contrario do que a súa semántica, do que a súa significación verdadeira indica. Poderemos recordar como na lingüística, na sociolingüística estatal, foi un sociólogo de grande importancia e cuxas leccións aproveitamos moi ben, Rafael Miñoles, que en libros e volumes como Idioma e Poder Social, estou falando de fins dos anos 60, primeiros anos 70, estableceu xa categorías que nos serían moi úteis e que cadraban plenamente cunha práctica de expansión que nos, na clandestinidade, en primeiro lugar e despois na dificultosa legalidade, levamos adiante. Aquí na Galiza foi Francisco Rodríguez, un compañero noso, que até onde eu teño datado, por menos, en 1974, deu a coñecer, divulgou en conferencias, en palestras, por moitos lugares do país, esta noción, esta necesidade. Entón, ides-me permitir, de claro, de aí deriva, como ben comprendedes, non por casualidade, pois a terceira lei que promulga a autonomía galega recén constituída en 1983, pois xa incorpora este sustantivo, normalización, lei de normalización lingüística. E, por suposto, é o nome tamén que vai aparecer, claro está, na mesa que se fundou en 1986, a Mesa por Normalización Lingüística. Agora, ímos descompoñer esta palabra. Normalización deriva do verbo normalizar. Normalizar de normal, de objetivo normal. E normal deriva de norma. Aí paramos. Xa non hai máis que descompoñer, máis que desagregar. Que significa norma? Norma ten dúas consecuencias de significación. Unha, a habitualidade, o que é normal, o que é ordinario, o que é común. E outra, ten un sentido,
Outra das significacións ten o sentido claramente de imposición. Toda lingua, volvemos agora àquela definición esquemática de lingua que indiquei, toda lingua se absorbe por pura imposición, afortunadamente, como outros moitos pormenores da nosa crianza básica. Claro, en algún momento aprendemos a pasar de cuadrúpedes a bípedes, porque senón non se nos consente andar a pés e mãos. E controlamos os esfínteres. E adquirimos unha serie de normas mínimas de convivio ou de que impón a socialización. Ben, aí está a lingua. A lingua, entón, non é que se aprenda a lingua natural, a lingua en sociedades normais, cáptase por esa necesidade e por esa absorción. Ou, se o queremos dicer, sen eufemismos, literalmente por imposición ou por inmersión. Non hai, realmente, outro método para socializarnos. Entón, teremos que nos preguntar, chegamos ao obxectivo normal, que acabo de indicar, que é unha lingua normal? Porque se nós falamos da normalización da lingua como unha necesidade imperiosa para a lingua galega, teremos que ter claro o paradigma, o modelo do que é unha lingua normal. Pois ben, unha lingua normal é ubicua, isto é, está en toda parte. Unha lingua normal é interclasista, isto é, non pertence a unha clase social, senón a todas, por moitos rexistros diferentes ou por moitas marcas de clase social que diferencian a fala de un individuo a outro ou de un segmento social a outro. Unha lingua normal é multifuncional, isto é, cobre absolutamente todas as funcións. É lingua íntima, é lingua privada, é lingua pública, é, por tanto, válida e útil para calquera función. Unha lingua normal é autorrenovável, isto é, ten dentro de sí, ao compás de novas necesidades sociais, de novas necesidades expresivas, comunicativas, estéticas, científicas, técnicas, tecnolóxicas, o que quixermos. Ten capacidade dentro de sí para renovarse, para adoptar todas as modalidades novas que precise toda a fraseoloxía, etc. E, finalmente, unha lingua normal é autosuficiente, isto é, non precisa da tutela, nen do caxato, nen da axuda de ninguna outra. Unha outra cousa son os empréstimos adoptados e adaptados despois, no seu caso, a esa lingua. Vos sabedes, por exemplo, que o inglés, o grande idioma imperial actual, pois ten toda a masa de vocabulario culto, pois collido, efectivamente, do latín ou collido do francés na súa inmensa maioría e despois adoptado. Pois ben, se temos claro que é unha lingua normal, estaremos en condicións perfectamente de elaborar todo o catálogo de deficiencias, de falencias, de carencias que ten a lingua galega. Por tanto, estaremos en condicións de saber a que aspiramos cando falamos de normalización da lingua galega. E a non sermos conformistas con esa pseudo-terapia de doses limitadamente calculadas. Falei antes da Lei de Normalización Lingüística. Sabedes que no proxecto inicial desta lei, a imitación da Constitución Española, figuraba a palabra deber tamén para a lingua galega. O goberno español, o primeiro goberno español presidido polo PSOE, por tanto, en 1982, unha das primeiras medidas que tomou foi a impugnación perante o Tribunal Constitucional das leis de normalización lingüística catalá, vasca e galega. Vou-vos ler, vou-vos lembrar o núcleo duro, o núcleo significativo da argumentación do Tribunal Constitucional,
que está da impugnación, mellor dito, que despois foi ratificada polo Tribunal Constitucional. Dicía así: no cabe deducir sin más que la oficialidad de la lengua necesariamente haya de llevar aparejado con consecuencia la imposición de aquel deber que para el castellano y solo para el castellano declara la Constitución. La singularidad del castellano es que para él y solo para él la Constitución admite y establezca el deber de conocimiento resulta perfectamente fundada en la condición exclusivamente correspondiente al castellano de idioma común a todos los españoles y lengua oficial del Estado, lo que supone que sea también idioma oficial de las comunidades autónomas. Resulta, pues, que la calificación del gallego como lengua propia de Galicia, Estatuto de Autonomía, artículo 5, ha de entenderse en el sentido de tratarse del idioma peculiar y característico de esa nacionalidad, pero no impide que con un sentido diferente pueda calificarse también el castellano como lengua propia de Galicia, bien que no peculiar suya, sino común a ella y al resto de las nacionalidades y regiones que integran la nación española. Isto convén lembralo porque é o que fica aínda perfectamente vivo e vixente. Pois ben, admirámonos hoxe de que esta impugnación prodúcese é presentada e interposta perante o Tribunal Constitucional o 13 de outubro de 1983. En menos de 24 horas, don Ricardo Carballo Calero escreve un artigo publicado o día 15 do mesmo mes e ano con esta requisitoria absolutamente explícita e absolutamente firme, a través de toda, perante unha especie de tribunal implícito, de tribunal ausente, pero non por iso menos premente. E pregúntase o ilustre profesor: que sentido pode ter a obrigatoriedade do ensino da nosa lingua se non cabe o deber de coñecela por parte dos galegos? E que sentido ten que a nosa lingua sexa lingua oficial en Galicia se non teñen por que coñecela os que a teñen por lingua oficial? Que significa que o galego é a lingua propia de Galiza se non rexe o deber de coñecela e, por tanto, de estudala? Unha lingua oficial que non hai obriga de coñecer e, por tanto, de estudar, como funcionará oficialmente? A lingua oficial non é precisamente a que non poden excusarse de coñecer os suxeitos a correspondente ordenación xurídica. Se eu non teño o deber de coñecela, como o meu fillo vai ter o deber de estudala? E se ninguén ten o deber de coñecela nem de estudala, porque se chama lingua oficial? Segundo tal criterio, na práctica, o galego sería unha lingua para obxectores de conciencia. O galego sería, no seu caso, unha obxección de conciencia. Así como aos secuaces de certas seitas religiosas se lles dispensa o uso das armas, así aos secuaces da seita galeguista se lles dispensaría o uso da lingua estatal. Como os primeiros poden facer o servizo militar en calidade de enfermeiros, aos membros desa seita marginal que se chama galeguismo se lles permitiría o uso oficial da súa lingua. E esta sería a oficialidade do galego. Unha situación análoga á da tolerancia de cultos na Constitución de 1876. Sabedes, en plena restauración, pois, a que permitía, a que volvía a declarar confesional a religión católica, pero permitía na intimidade a confesión ou a profesión de outros cultos, só na intimidade. E neste período, neste tempo moi ilustrativas, poder ler tamén as declaracións de persoeiros como Ramón Piñeiro e Carlos Casares, redactores materiais da Lei de Normación Lingüística, para na tentativa de justificar, claro está, eran deputados xa, ambos do PSOE, fora, entón, na tentativa de, claro, justificar o injustificable. Ben, neste mesmo artigo, o profesor pon o dedo na ferida, Carballo Calero, o dedo na ferida a respecto da propia Constitución española. Di así: unha Constitución en que se establece un Estado autonómico mantendo o Estado unitario, en que se transferen competencias, mais se conservan as estruturas centralistas, en que a beira do Parlamento temos as deputacións, a carón do presidente o delegado do goberno, xunto aos conselleiros os gobernadores civis, ao lado, en fin, da propia comunidade, as impropias provincias, para que os magistrados e institucións
mencionados en primeiro lugar de cada par sexan convenientemente marcados, vigilados ou moderados polos funcionarios e organismos citados en segundo termo. Unha organización que se funda na condescendencia coas reivindicacións marginais e na desconfianza cara ás mesmas é un caso de sincretismo tan sorprendente que non pode funcionar con eficacia sen un decidido propósito de interpretatio corriente e gratia das esgraviezas legislativas, mediante unha coraxosa e xenerosa adecuación da ambidextra e ambigua estrutura político-xurídica ás rectas e definidas orientacións da experiencia político-sociolóxica. Esta interpretatio debe ser por vía de regra, función administrativa, apreciación do poder regulamentario da administración executiva e non función xudicial. Como vedes, entón, contamos coa fortuna. Don Ricardo Carballo Calero foi ferrolano de nacemento, como sabedes, entón contamos coa fortuna desa súa intervención, desa súa rápida resposta a toda esta versión político-xudicial, político-legal, que se produciu a seguir xa dentro das nosas filas de un aviso moi contundente sobre a Constitución. Estoume a referir a depoimentos e palestras, escritos, artigos, algúns deles referidos no libro, do noso camarada, o noso compañeiro Francisco Rodríguez, que antes de que a Constitución se votase e se promulgase en decembro de 1978, estaba desvendando xa a súa letra e o seu espírito nuns anos, por certo, onde era pecaminoso, por dicelo de forma lixeira, de forma eufemística, pronunciarse en contra da Constitución. Coido que foi, sen dúbida, un dos nosos grandes acertos históricos e con todo este razoamento que ao que me veño de referir. Pois ben, de aí é de onde vimos nós. Hai unha parte da historia que coñecemos, hai outra parte que debera ser por nós moito máis coñecida ou lembrada, pero en todo caso o que nos interesa agora, 2019, é lembrarnos o que podemos denominar pautas ou criterios de normalización lingüística na inteligencia de que sabemos ben, tal e como indiquei, ao que nos queremos referir. Referireime despois a algúns tamén, algunhas denominacións, que podemos chamalas así, ou algúns exemplos moi prácticos. Entón, voume referir ao que podemos denominar, no meu xuizo, polo menos, pautas ou criterios de normalización e tamén de planificación lingüística. Este segundo termo que acabo de utilizar, sabedes ben que se refere por parte xa de poderes públicos de institucións existentes como tais, pois a todo o que podemos denominar un programa de implantación da lingua galega para facela audível e visível políticamente, un programa de modernización, un programa de, en definitiva, adopción de todas aquelas medidas necesarias para combater a naturalidade da exclusión da lingua galega. E isto que acabo de nomear é fundamental porque a naturalidade, a familiaridade, como queiramos denominalo, con que todas as galegas e galegos, por activa ou por pasiva, admitimos, aturamos, padecemos, pero de algún xeito damos por inevitável a exclusión da lingua galega, ten que ser
esta noción, esta conciencia ten que ser o primeiro resorte de contestación, ten que ser o primeiro resorte de decatármonos non do pouquiño espazo, a escasa marxe de idioma público que é a lingua galega, que ten a lingua galega, senón de todo o contrario, de todo o que lle falta para ser unha lingua verdadeira. E non unha fala minguante, unha fala en declive. Digo isto porque inclusive nas nosas filas non é infrecuente escoitarmos comentarios de que en tal zona, en tal comarca, o galego non ten problema ningún. Isto que significa? Que hai un grau de lealdade espontánea ao idioma, un grau de conservación, agora aquí sí que podemos utilizar esta palabra, conservación, moito máis alto que noutras zonas do país. Pero iso non significa en absoluto que sexa o galego unha lingua normal, con tal de termos ouvidos e vista para a fala e para a lingua escrita, xa nos podemos decatar inmediatamente. Ou é que non coñecemos no día a día que o camareiro ou a camareira nos diga que hai para petiscar raxo, mexillós, queixo, xamón. E na pizarra correspondente vemos raxo, afortunadamente. Iso sí, jamón, mejillones, queso, choco, o que sexa. Pero claro, hai os exemplos ou a casuística pódense multiplicar exponencialmente. Entón, permitídeme que enuncie o que son ou deben ser criterios, principios, reitores, alimentadores dunha planificación lingüística que naturalmente ten que ter en conta os obxectivos da normalización. Moi rápidamente, moi esquematicamente. Primeiro, a pasaxe da lealdade espontánea á lealdade consciente. Estamos a falar de galego falantes por lingua inicial, por lingua ambiental. Desde case que diríamos o primeiro minuto do nacemento, comeza o bombardeo, non o minuto cero, como está de moda dicer agora, porque o minuto cero simplemente non existe. Se é cero, non hai. Entón, desde o minuto número 1, desde o comezo da vida, comeza xa o bombardeo da españolización a través de múltiplos emisores e comeza o que poderíamos coloquialmente denominar a mamaduría da diglosia, en non habendo consciencia. Entón, o pequeno ou a pequena, mesmo en zonas onde é meirande o peso do galego como lingua ambiental, está absorbendo, está recebendo todo iso. Só hai, por tanto, neste grupo, posibilidade de amarrar o galego a través de unha lealdade consciente, a través de se decatar de que non é unha continuidade dos avós ou inclusive dos pais, senón que naturalmente é un unidor colectivo, nacional, o que o galego é. Naturalmente tamén aquí incluiríamos a necesarísima corrección do galego, só ten sentido nesta conciencia de ser o que é hoxe, como ainda como distintivo nacional, do que debe ser no futuro, e, por tanto, de que é lógico aspirarnos a un rostro do galego, se queremos expresar antropomórficamente, sometido a unha cirurxía estética. E non a unha cirurxía estética estúpida, de capricho, non, a unha cirurxía estética de corrupción, a unha cirurxía estética de reparación do rostro do idioma. Entón, unha cousa, claro, vai unida a outra. O obxectivo ou pauta dúas, a reintegración no galego dos español falantes. Claro, hai 40 anos a distancia era moito menor, porque era maior a inxesta, entre aspas, a exposición ao galego, inclusive en cidades ou vilas moi españolizadas. Hoxe iso, esa exposición ao galego é moito menor, hai moita máis distancia, pero claro, isto é un obxectivo fundamental.
a reintegración, insisto, no galego, dos español falantes, coa gradualidade, co percurso paulatino que se quixera, pero na conciencia de que non somos dúas comunidades lingüísticas, senón que somos un único pobo, unha única sociedade. En terceiro lugar, a procura da vinculación afectiva e a vinculación ideolóxica. Se non hai conciencia, por mínima que sexa, sobre a existencia do país e a existencia digna de nós como pobo e con aspiracións de selo, entón, efectivamente, aí o idioma ou a lingua non funciona ou nese contexto non se lle ve sentido. Pero falo tamén de vinculación afectiva, porque se amamos algo, se queremos algo, ese algo dóenos, procuramos mellorarlo pola conta que nos ten, precisamente porque non se trata de algo exclusivamente biográfico individual, senón colectivo. En cuarto lugar, o que podíamos denominar o principio da emulación. O español e hoxe xa, como auxiliar necesario en inglés, posúen e imponen millenta mecanismos de emulación, de imitación, de seguimento de un patrón, de uns estándares totalmente positivos. Non hai máis que analizar moita coloquialidade da fala galega actual chea de castelanismos impostos. O galego dispón desta capacidade, por parte oficial sabemos que nada ou moi pouco, e en xeral socialmente de unha forma totalmente limitada, totalmente exigua. E entón, claro, aí as interaccións lingüísticas non son todas equivalentes en absoluto. Nunha interacción médico-médica-paciente, quen manda é o primeiro elemento. Na interacción crego-fregués, quen manda é o primeiro elemento. Na interacción profesor-profesora, por desacreditado que estexa o oficio, e moita falta de disciplina que debera haber, non hai, pero quen manda, en teoría, é o primeiro, na interacción profesor ou profesora-alumno. Poderíamos, naturalmente, citar moitísimos máis casos. Entón, claro, aquí que é o que acontece? Que se estes elementos que citei, estes elementos do binomio que citei en primeiro lugar, tenen unha fala e unha escrita en galego, van imantar o uso lingüístico do dependente, do administrado, do subordinado, etc. En quinto lugar, é fundamental o principio da multiplicación do receptor. A multiplicación do receptor. Se o crego na súa intimidade reza en galego e misa en español, pois ben comprendemos naturalmente que aí vale moi pouco, verdade? Porque primeiro, no acto íntimo, poderíamos falar de moitísimos actos privados, mas tamén nosos, tamén, pero naturalmente o que importa é que sexa N o receptor o máis abundante posible. Se nós nun taxi temos unha conversa cordial, unha conversa amável co taxista durante o que sexa, que dure a carreira 10 minutos, poñamos por caso, pois iso ocupa un segmento moi limitado da súa biografía da nosa. Se a radio taxi ou teletaxi están en galego, funcionan en galego, eso chega a un perímetro, a un conxunto de receptores moitísimo máis amplo que esa nosa pequena experiencia biográfica. O mesmo falaríamos do ensino, o mesmo falaríamos, xa non digamos, do Poder Judicial, ou xa non digamos, claro está, dos medios de comunicación. En sexto lugar, o principio da capilaridade. Ao igual que o sangue circula por todo o noso organismo, non está limitada a súa circulación a unha parte do noso corpo, pois igualmente o galego temos que escapar do conformismo de pensarmos que con que estexa en certos lugares xa consabidos, redundantes e sobre todo cómodos e sobre todo non molestos, pois que con iso xa está resolvido o problema. Todo o contrario, hai que procurar a capilaridade maior, a fuxira, por tanto, dos usos monográficos e redundantes.
En sétimo lugar, a procura de asociacións rupturistas. A que me refiro con isto? Pois, naturalmente, a que temos que procurar, en liña co que acabo de indicar, abrirlle novos campos ao galego, chamar a atención, non contentarnos cunha política simplemente protocolar ou repetitiva. Falamos, en outro lugar, da necesariedade do uso pragmático, pero incluindo aquí, naturalmente, por suposto, a variable escrita, sen a cal unha lingua está mutilada, sen a cal unha lingua non existe. E entón non se trata só de atraer a xente ao galego, senón de levarnos o galego á xente. Ali, en todos os lugares, por iso falamos de uso pragmático, onde se acode diariamente ou necesariamente. Por iso é fundamental a presenza do galego oral e escrito nos centros de saúde, nos hospitais, nas prazas ou mercados, nos cemiterios, nos xornais, incluídas as esquelas funerarias, na rotulación comercial, no nomenclato urbano, nas informacións viarias, nas rotulacións públicas, na información turística e en tantos lugares máis, claro está, lugares e funcións. Finalmente, xa, en noveno lugar, xa me referi a ele, o principio da solidariedade entre normalización e planificación. E, finalmente, o que podemos denominar o principio da avaliación e da innovación. Nada disto nestas décadas se fixo por parte oficial. Hai unha lei de normalización lingüística intacta, a pesar das nosas tentativas legislativas para modificala no sentido moderno e positivo. Hai un plan xeral de normalización lingüística aprobado por unanimidade no Parlamento Galego en setembro de 2004, que xamais foi levado a termo. Non houve nunca unha variación da cal derivase a corrección necesaria de medidas, de mecanismos e a necesaria tamén innovación necesaria. Ben, entón, todo isto podemos resumir en que, xa o sabemos ben, como ensina a bioloxía, a función fai o órgano. Entón, se non hai un uso social extendido e uso público recoñecido, mal vai haber fortalecemento da lingua. Sabemos tamén claramente que todo o panorama político estatal, o europeo e aínda o mundial ou global traballa incansablemente para a nosa disolución, para a nosa revolución. Por tanto, aí é fundamental, claro, a nosa propia forza, a nosa propia conciencia, a nosa propia vontade. Vou agora enumerar, xa para ir concluindo, o que, na miña opinión, son confusións e deficiencias nosas, específicas xa, que debemos evitar. En primeiro lugar, a primeirísima é o conformismo. Claro, se efectivamente concordamos con que xa chega, con que nos chega, con que nos abonda o galego tal e como existe, pois entón xa non hai moito máis que falar. Iso sería o primeiro. Por tanto, contrariamente, pois unha actitude e unha posición política nosa de inconformismo e de modificación necesaria de pautas. Ben, en segundo lugar, outra cousa a evitar son as solucións placebo ou, por exemplo, a consideración da literatura como unha especie de burbulla satisfactoria. A literatura é unha peza, naturalmente cultural, importantísima, pero non pode estar nunha situación de normalidade distante
e allea ao que é a súa base, que é a propia lingua. En terceiro lugar, cando se di, inclusive por parte das nosas filas, en ocasións, cando se fala de volta ao consenso, claro, teremos que aclarar de que estamos falando, de que consenso houbo favorável, efectivamente, nalgures a lingua galega. Eu permítome lermos, se cadra que nos parece case que pueril ou esquemático, pero cando se produciu unha mensaxe pola parte oficial que establecese o seguinte: levántase a vela do galego. O goberno galego asume como signo principal da Galicia, practícao e defende. Impedirá a súa discriminación ou exclusión e emprenderá unha política de aclimatación paulatina en todos os ámbitos sociais e públicos, o mesmo do galego. O goberno de Galiza protexerá todas as actividades sociais e públicas que favorezan o uso do galego e fará valer a legislación vixente na dirección normalizadora do idioma que precisa o galego. Por cando ahora se insistiu, non fai falta unha declaración solemne televisiva deste teor, é simplesmente unha práctica que se acomode a este principio. Nada disto. Existe, por tanto, consenso sobre que? Porque o consenso pode ser mortal, pode ser consenso para eliminar o conflito real que existe, para deixar de molestar o galego e para que efectivamente vayamos xa asumindo complacentemente pois é unha especie de suicidio querido. En cuarto lugar, pois claro, non arrecantar ou non depositar o tema da lingua nunha asociación, unha organización non gubernamental que nós fundamos no seu día, que é a Mesa por Normalización Lingüística, porque efectivamente é cousa, como xa expliquei ou indiquei, de todas e todos nós un obxectivo político fundamental. En quinto lugar, non ficarmos na confusión e na trapela da vitalidade da fala coa ausencia da escrita. En sexto lugar, evitarmos totalmente as políticas de homenaxe por parte de institucións onde temos nos presenza, inclusive gobernamental, Semana da Lingua. Pois vaya perderos, como diría Pilar Pallarés, somos unha embaixada no noso propio país, verdade? Semana como el Corte Inglés, fai Semana da Salchicha alemá ou Semana do Samba brasileiro. Claro, non se trata de homenaxear a lingua, trátase de usala e de implantala. En sétimo lugar, non teñamos independencia de criterio, teñamos algo da distancia a respecto dos datos oficiais ou da tendencia do cuantitativismo. Porque reparemos, é dicer, tanta porcentaxe de galego falantes, tanta de español falantes, tanta baixa, tanta... Vamos ver, a lingua declarada non é a lingua real. Por que? Porque está mediada pola diagnose. Entón non son eses datos temos que interpretar. Por moito que sexa certa, esa baixa, esa mingua naturalmente abrupta da transmisión xeracional mínima. En seguinte lugar, temos que combater, e temos presente nós tamén, esa domesticidade, esa pequenez decretada para o idioma galego que está tan ben asistida polos meios de comunicación dominantes. Temos unha deplorável televisión pública. Digo deplorável porque está ofrecendo constantemente leccións de diglosia, animación ao cambio de idioma e autocaricatura constante, aparte de ser unha expendedora de un horrísono galego, é dizer, do castrapo máis inmisericordia. Pero, en todo caso, tamén, se nos fixamos nos meios de comunicación escritos, supostamente privados, porque están inxectados constantemente de dinheiro público, aí observaremos que galego, por eso nós non podemos cair nesa trapela. Cais son os límites permitidos para a lingua galega.
Observade como hai comentaristas, opinadores, politólogos, hai os que se chaman así a si mesmos, politólogos, como a palabra esdrúxula, e, por tanto, moi, en fin, potente, que se permiten incluir unha frase en galego, unha palabrinha, porque isto, desde luego, como siga así, é unha desfeita, por exemplo, pero hai moitos máis. Que é o que marca iso? O que marca iso é justamente o galego admisible, o galego aceitable. Ustedes non pasen de aí. Isto é, como moito, un 5%, non digo só de palabras galegas, senón de presenza. O galego ha de ser isto. Hai unha factoría de expedición deste ideoloxía. Ben, eu concluiría, quero citarvos a un grande lingüista catalán, non pola actualidade, senón por encarecer, xa veredes a súa frase tan profundente, por encarecer a fortuna que esta nación tivo de, durante décadas, anteriormente xa a Constitución da Comunidade Autónoma, pero despois xa no exercicio do goberno, a fortuna, digo, que tivo de gobernamentalmente desde a Generalitat e todas as súas axencias e extensións considerar e practicar a lingua como tema, como objetivo político absolutamente central. Pero antes disso, quixera comentarvos tamén, pedirvos, realmente, máis que comentar, pedirvos o uso por parte de todas e todos nós dunha necesaria independencia de criterio diferente ou distante das modas que se nos imponen. E vou me referir a dous exemplos concretos. Un é a geada e outro é a falsa feminización. O Instituto, vamos ver, Rosalía de Castro, moito antes, claro, e Castelao, pertencentes a unha zona, a zonas onde xa desde o século fins do 18, sobre todo no 19, se a geada existía na fala galega, por imposición e ultracorrección do español, nunca a admitiron na súa literatura, absolutamente. E tiñana, naturalmente, na orella. Isto era cousa séria. Outra cousa é o seseo. O seseo é o histórico galego. O seseo non ten nada de importado. O seseo é o natural histórico galego. Por iso mantén de forma única o portugués. O Instituto de la Lengua Gallega, 1970, 71, 72, logo xa chamado Instituto de Lingua Galega, inventou que a geada é un fenómeno intrínseco galego endóxeno, interno, e inventou que a gueada, gosé, guan, etc., era a resposta a este fenómeno. Non hai nada, claro está, que sosteña isto. Entón, aquí non se trata de facermos, pola nosa parte, xuizos morais, nin de descoñecermos o implantada que está. Pero trátase de sabermos nós que modelo de lingua nos interesa defender e de sabermos, naturalmente, que tanto na escrita como na fala debemos esmerarnos por eliminar tantos castelanismos que inzan nela, porque senón é inútil que falemos de calquer esforzo de normalización. Por certo, eu comento, claro, o falante ou a falante normal e corrente, esas disquisicións que se fan en pseudofiloloxía a propósito da geada, o falante ou a falante normal non volas ten, en absoluto volas ten. Quer dizer que tanto é tanto de juegos como lojo, como dios, como janá ou como bueno. Porque claro, se vimos a iso, a palabra máis frecuente de toda a fala galega é bueno, combinada con pero bueno ou bueno pero. Eso é a máis, se iso é
galego, pois entón non temos xa, non sei algo se me estou explicando ben. Quer dizer que o masivo non é equivalente a emanado do povo galego, senón é masivo por imposto e por naturalizado e familiarizado, efectivamente, unos. E a segunda defensa da nosa independencia de criterio, pois é, como nomei, a respecto do que podemos denominar falsa feminización, que eu coido que é filla de un feminismo concesivo e paternalista, que é metade ingenuo e metade ignorante. Pero aí o temos generalizado, verdade? Porque digo ingenuo, porque claro, é as en feminino para todo neutro ou para todo positivo. Para o negativo non. Porque eu non vexo que ninguén diga as criminais, porque inmediatamente direi, por que suposto que son mulleres? Explícame. Pero é unha cousa, é medio claro, se se me di que son persoas as que están elididos, pois é unha cousa un pouco pesada. Quer dizer, que enrazoa que a expresión universal xenérica feminino é porque se elide o sustantivo persoas. Pois claro, pois non van ser simios, nin cuadrúpedes, son persoas as que temos, as que falamos, pensamos ou actuamos. En fin, poderíamos poner aí moitos máis exemplos, pero non vexo a conto efectivamente de que, porque mesmamente o xenérico con forma supostamente masculina, e xa poderíamos falar disto tamén, pois mesmamente por a súa ambigüidade o que convén, tamén de veces eu non vou dicer quen foi a impresentable que non rayou o coche, porque non teño por que supoñer que fose unha muller. Entón, terei no que deixar na ambigüidade. E, en fin, poderíamos poner moitos máis exemplos. Conclúo citándonos ou lendo a reacción de un grandísimo lingüista catalán en 1982, cando foi concebido, reparade o ano, 1982, cando foi concebida por parte do Estado a Gran Cruz da Orde Civil Afonso X. El rexeitou este premio, era un grande lingüista, lexicógrafo, lexicólogo, etc. É exactamente con estas palabras: devolvo un premio enviado por un goberno que reduce ao mínimo os dereitos da miña patria, despedazada en provincias, e subvenciona os pequenos grupos que atacan a unidade do catalán, lingua única dos 3 países que a falan. Isto, este Joan de Corominas, claro, non é unha rara avis. Ten ao lado, ten detrás, históricamente, tiña no seu tempo, pois, unha sociedade que afortunadamente puido conservar a memoria de si, o auto-respeito, a súa propia dignidade, claro que sí. Ben, nós non somos, galegas e galegos, racialmente, nen somos parvos, nen somos menos aleutos. Non hai fin. Nen somos menos aleutos e aleutas que ninguén, que calquera pobo do mundo. Só que somos, século XXI, aínda pois fillas e fillos dunha historia con grande negatividade, con episodios absolutamente fulgurantes, brillantes, con individualidades superlativas, cunha carga de amor e de defensa patriótica inmensa, pero, claro, con toda unha negatividade inxectada en nós. E entón, neste tema, como noutros, pero neste en particular, eu chamo a que deixemos
non que aparquemos, pero que deixemos de repetir como única cuestión atinente á lingua a denuncia constante a un Partido Popular, no seu caso a un PSOE, que existen para o que existen e que tratan a lingua como a tratan, e, por tanto, nós ese esquema temos que ter claro. Pero debemos ser, vou citar agora unha palabra de moda, que me parece algo cursi, que, en fin, está moi de moda, debemos ser nós, por a nosa conta, moito máis proactivos ou proactivas na desmontarse das miserias, e chamamos así, sin eufemismos, de nós mesmos e ser da nosa propia sociedade, e, a partir de aí, pois, naturalmente, co tempo que vai levar, coa paciencia precisa, pero tamén coa insistencia e coa perseveranza precisas, non abandonarmos esta loita como obxectivo político fundamental. As anécdotas ou a casuística asoman naturalmente por toda a parte. Podemos tomar con memoria, a partir de aí coñecermos tamén efectivamente como somos. Hai uns minutos eu fixen unha consumición nun bar de Fene. O camareiro non era un home novo, era o máis novo que a min, desde logo. Chamoume señoriña. Naturalmente isto é o uso do galego, pero non é outra cousa. Na miña impostada máis prosa en galego, máis frases, máis en galego, aí xa subín de categoría, chamoume jefa. Todo isto en español. Atención, cando paguei, deixei unha propina, e deixei unha propina boa, aí faloume en galego todo o que dixo. Unha de tantas, verdade? Unha vez, Millenda, todas e todos os que estamos aquí acumulamos. A que me quero referir? A que temos que saber o noso, antes de definirmos o noso punto de chegada, a que aspiramos, o noso punto de partida. Pero claro, pero non adaptármonos a él. Como imos converter en obxectivo o statu quo, o estado deplorable en que se encontra a lingua? Entón, eu coido que en todos os extremos que citei, a disculpade o esquematismo, pois que temos moito que se achar aínda, moito que poñer en primeiro plano, unido, naturalmente, non a unha variable filolóxica nin profesoral, unido a unha variable, naturalmente, a unha dimensión nacional, colectiva, de pobo que quer seguir existindo aquí, non como parque temático, nen como reserva colonial, senón como sociedade que poda libremente rexer os seus destinos, como sempre, naturalmente, profesamos e como é a nosa confesionalidade nacionalista. E obrigada a todas e a todos vos. Se a nosa superioridade non de outra cousa, eu podo entendernos, comezamos tarde, non pola miña causa, claro, mas que temos un tempo do que quixeres, de preguntas, de coloquio, de debate, do que mellor vos parecer. Non sei se respondeu esta miña exposición ao que se pedía, entón iso tamén pode ser xulgado para vos. Francisco, sí. Dúas cousas. Unha delas é de carácter tamén retroactivo, porque ao mellor é unha cuestión que cumpre que as persoas máis novas saiban, e outra de carácter propositivo,
ou para o futuro como este e alguna cuestión. A primeira é que, e aquí hai persoas, creo que máis de unha, somos bastantes que hai aquí, que poden acreditar en que nos anos finais do franquismo había un uso da lingua vehicular, do galego como lingua vehicular no ensino moi superior, sobre todo desde o punto de vista do seu carácter real, do tal uso que hoxe, cousa que a maior a xente nova non sabe. O cal indicaría, en certa maneira, que o actual estatus do galego se montou sobre unha destrucción ou aniquilación das forzas de normalización que había na sociedade e en particular no mundo educativo. Por exemplo, a maior algún rapaz ou rapaza podes non creer que na comarca de Vigo, pois no ano 1975 había un 25% do ensino secundario realmente en lingua galega, pero de verdade, as asignaturas, as materias troncales. Bueno, entón, como realmente aquí non é que houber un proceso, digamos, lógico que ten de valar desde o comenzo, como pode pensar a xente, senón que houve un ascenso do uso do galego cualitativo que foi paralizado xusto pola legalidade e a práctica política, digamos, constitucional ou autonómica. Bueno, e a segunda cuestión, de cara ao futuro, hai moita xente que pensa que despois destes gobernos de Feixóo vai vir un goberno progre, un goberno liderado, lógicamente, polo PSOE. Bueno, Cáceres di que as exigencias do nacionalismo non xa para participar nese goberno, senón para condicionar o seu voto a apoiar ese partido en materia lingüística referida en especial ao sistema educativo. Francisco lembrou en primeiro lugar un panorama, unha fotografía dos anos 70 que foi tal cal. Eu conservo algún, por citar outro ámbito exterior ao ensino, pero naturalmente en relación con ele, a mediática, os medios de comunicación, eu conservo ainda algún xornal daquel tempo, con suplementos íntegros dedicados a Castelao, por exemplo, máis onde a lingua galega podía ocupar pois o 20 ou 25%. No ensino, efectivamente, hai, coido que con duración até a década dos 80, toda ela, hai todo un proceso ascendente. Imos ver, en primeiro lugar, os docentes e as docentes non de lingua galega que non existía cando pola nosa banda, no sentido amplo do termo, galego falantes, galego interesados, pois había aulas a maiores de lingua galega, pero non había lingua e literatura galega en principio. Entón, digo que a situación dos e das docentes en galego de historia, de matemáticas, de química, de lingua española, de literatura española, era unha situación alegada. Non había... O decreto de bilingüismo de 1979 tivo pola nosa parte xa unha contestación contundente, unha contestación moi firme, porque xa se verificou que a legislación daquela preautonómica, legislación estatal, era usada non en absoluto para promover un bilingüismo sano e bien entendido, tal e como rezaba a propaganda oficial, senón para limitar e condenar, excluir, penalizar o uso do galego inclusive para alumnado galego falante
que en atención ao principio da denominada lingua materna deberá ser caritativamente, poder ser caritativamente tratado en galego. Entón, isto xa se experimentou no ano 79, porque estou falando de legislación estatal, o decreto chamado decreto de lingüismo hai 40 anos, é estatal. Continuaron os seus efectos no ano 80 e aí este combate, esta loita non tivo igual en ninguna nación do Estado pola masa, efectivamente, que se sublevou, polo profesorado que se adheriu, e a partir de aí, como Francisco lembraba, efectivamente, hai mesmo un certo número de profesores e profesoras que se aplicaron, que mudaron de idioma, do español ao galego, é dizer, que se aplicaron a daren por solidariedade cos ou coas directamente represaliadas. 1981, Lei Orgánica do Estado, Estatuto, abril de 1981. 1983, a que citei, Lei de Normalización Lingüística. Como foi aplicada esta lei represivamente? Ao abeiro dela, ao amparo dela, quen vos fala foi experimentada e máis persoal, pero vamos, non o fora nos 7 anos anteriores. Funo ao abeiro de un decreto emanado da Lei de Normalización Lingüística. De maneira que a lei, que poderíamos dicer, podería desmioxitar, tamén a catalá e a vasca, sí, pero a práctica gubernamental foi moi diferente, dicer, a lei ten unha eiva conxenita, que é a súa vinculación umbilical á Constitución e ao Estatuto. E entón, aí, a Constitución xa estabelece, como dirían os cronistas deportivos, o marco de xogo perfeitamente. Claro, deber universal de coñecemento e de uso do español, e dereito de uso universal do español, claro, entón aí xa é maneira. Se aínda por riba a autonomía ou a autoanemia que se pon a andar neses primeiros anos 80 aínda acentúa o carácter penalizador e non a mínima eventual, a mínima disposición normalizadora, pois claro, moito peor. Pero atención, con todo con iso, en toda a década dos 80 mantense vivamente a tensión. A que me refiro? A que hai decretos que están, decretos favorables para o galego, que están no seu momento impugnados logo tamén polo goberno PSOE, que están directamente vinculados a unha loita colectiva, a unha loita cívica, con grande importancia no ensino, e, por tanto, como un tema vivo e demais. Entón, claro, despois, xa a partir dos gobernos presididos por Fraga, hai unha época orzamentaria en varias legislaturas de vacas gordas, pero claro, da utilización de unha penalización absoluta dos nosos intentos por revirar a situación legal, por iniciativas positivas a prol da lingua, e unha utilización xa absolutamente prevaricante de diñeiros destinados a normalización lingüística para fins que non tiñan absolutamente nada a ver. Claro, e a partir xa, se seguimos avanzando e entramos xa neste século, pois entón temos que unir dous fenómenos. Un deles é unha non só parálise, non só penalización legal, senón tamén pois resignación ou conformidade ante
até certo punto, pois coa situación, por tanto, pois non é nada boa, claro. É gravísimo que exista un decreto autonómico sobre a función pública que cualifique, que ouso cualificar o galego, a lingua, como unha barreira. Por tanto, como algo a eliminar. É gravísimo que non se colabore en absoluto co profesorado e as forzas sociais ou asociativas a prol do galego que existan, senón que non só iso, senón que se penalice e aínda que se reprima directamente, que se exclúa directamente o galego de certo tipo de materias. Pero non nos enganemos, claro, iso tamén vai, tal e como eu vexo polo menos, non foi acompañado de unha relaxación nosa ou de unha resignación ou de que é un mecanismo reactivo moi galego, moi noso, eche o que hai, ou, en fin, de falta de agitación e de falta de captación pola nosa parte, pois, de novos públicos, de novas compañeiras e compañeiros e de armarnos, como noutrora se fixo, polo menos cun pequeno contingente a defensiva, que sempre se fixo así. A que me refiro? Claro, se hoxe hai un profesor ou unha profesora que incumpre porque dá as aulas de matemáticas en galego, pois naturalmente non dimos pedir heroicidades a ninguén. Teremos que estar co apoio, terá que sentir que hai detrás e ao lado pois a forza correspondente. É un coido que hai que levamos bastantes anos. Concluo esta primeira resposta xa moi rapidamente apelando tamén ao seguinte. É unha impresión miña, non me pidades ninguna verificación aspas, científica. Ten a ver co propio uso do idioma en xeral, as dúas, uso do idioma e calidade interna do propio idioma. Eu teño a impresión que desde que se asinou o chamado Acordo Ortográfico de 2003, aproximadamente, comezou unha costa abaixo, o noso. Tanto a respecto da consolidación do idioma como a respecto da súa calidade, do necesario esforzo que debemos ter por sermos algo megáfonos de un galego algo repetido, de un galego xenuíno, de un galego enxebre, desprovisto ao máximo dos castelanismos conocidos. En fin, é a miña impresión. E a respecto do segundo, da segunda cuestión que plantexou Francisco, a miña resposta é, non sei se será clara demais. Altura de 2005, mes de agosto, tal e como estamos, eu coido que non se levou en absoluto, que non vou defender demoras artificiais ou artificiosas, pero coido que a altura de agosto de 2005 non se levou en absoluto ben, correctamente, pola parte nosa, a negociación de colaboración ou de formación, mellor dito, de goberno co PSOE. Vamos, é que o digo así rotundamente e taxativamente. E un dos talóns de Aquiles, un dos pontos fracos, claramente pois foi a lingua. Até o ponto de que o noso portavoz, na altura, pois para liquidar calquer reserva ou conflictividade, pois exclamou morra o conto. Cando foi nomeada pois unha directa emisaria do PSOE para a responsabilidade lingüística. Morra o conto. Xa que non hai problema. Ben, fora disto, dos defeitos todos que veo que da negociación,
pois logo, a partir de aí, tivemos o que tivemos, claro, que xulgo que non foi positivo, en absoluto. E a maiores, todo o positivo, efectivamente, que houve, pois tampouco, non dentro do propio goberno, non se deu a valer para condicionar unha política xeral. Non sei se me explico, a responsabilidade de educación, a titular da responsabilidade de educación era unha persoa militante do PSOE. Pois entón, claro, para que un goberno se sosteña, pois, tanto a respecto do estatuto, daquele proxecto de estatuto que se foi compondo, como a respecto do decreto despois de educación, pois claro, sería responder ou forzar a outra forza política con moita máis contundencia. Con vista ao futuro, primeiro, eu coido que nesa eventualidade, que desde logo parece que ilusiona mesmo a algúns e algunhas de nós, como se a grande panacea fose desaloxar a Feixóo. Desaloxar a Feixóo, desaloxar o PP, e entón ao día seguinte dormimos a véspera co PP e co Feixóo. Acordamos ao día seguinte sen PP e sen Feixóo e xa todo mudado. Xa todos os problemas resolvidos. Ben, eu, que queira viver de ilusión, que viva. Pero, en fin, nesa eventualidade, eu coido que é fundamental, fundamentalísimo, co tempo que leve, claro, plantexar nada de ordenanzas, nada de normativas, nada de desiderata, nada de boas intencións, nada de fomentar, promover, potenciar, estimular, nada de respeitar, nada disso, nada. Primeiro, que a Xunta, en todos os seus departamentos, reingrese ou ingrese por primeira vez na mínima legalidade lingüística favorável ao galego. Primeiro. Por tanto, nós non temos por que falar de dereitos patrióticos, de dereitos nacionais. Teremos que xogar no terreo, na linguaxe que nos poda ser entendida. No primeiro iso. Segundo, cura dos anacronismos. Despois de décadas, todos os lugares, funcións, organismos, rotulacións, impresos, práctica oral, práctica escrita, onde o galego tiña que estar presente xa, e anacrónicamente non está. Terceiro, levantamento, claro está, de todas as medidas represivas. Cuarto, legislación específica resgatando decretos anteriores a respecto do ensino. Un mínimo de 1/3 aumentável gradualmente de materias como lingua vehicular no ensino. Se a outra forza política, se isto se fai ben o tempo que leve, de mañá, de tarde, de noite ou de madrugada, con toda a firmeza necesaria, pois eu coido que algo pode sair efectivamente de aí. Pero claro, hai que facelo, coido eu que con toda esa firmeza, non a base de boas palabras, desa fraseoloxía vouga, senón, con todo, a Mesa por a Normalización Lingüística está recansa xa, se a palabra existise, de enviar, agora mesmo recentemente, a mí chegou como socio da Mesa, todo para as administracións municipais, todo un catálogo, todo un recital de todo un conxunto de medidas e de lugares, funcións e ámbitos onde o galego non está e pode estar, para que as nosas concelleiras e concelleiros efectivamente o saiban. Ben, entón, pois, eu coido que debe ser con toda esta clareza. Non me parece admisible que nós votemos 4 anos, un mandato inteiro nun concello, e nun concello non menor, é o concello da cidade onde eu vivo, que é a Alba Coruña. 4 anos do cogoberno, e após esses 4 anos do cogoberno, temos un conato de ordenanza
que por suposto nunca se chegou a aplicar, lingüística, e continuamos con Plaza de Ourense, Avenida de Arteijo, Calle Villa de Laje, Travesía de Riajo, Calle Rúa, Pontevedra. Hoxe non é así. Solucionou iso pouco o goberno mareado cuxo mandato acaba de concluir. Bueno, iso non di moito de nós, moito ben de nós. Entón, que al final, claro, mínimos de mínimos, absolutamente. Por iso digo que xa a lingua é, antes falei que todo o mundo temos unha idea, e é lógico que teñamos, todo o mundo ten unhas ideas, claro, poden ser, sabedes que hai especialistas en etimoloxía popular. Pontevedra, está clarísimo, Ponte de Pedra, claro, faltaría máis. Monterroso, Monterraso, claro, onde vai? Bueno, isto é unha brincadeira. Quero dizer que todos temos unha idea, ben, pero eu, o que quero dizer que, por outro lado, a lingua tamén é unha materia política que se presta a demasiadas sofisticacións. Por qué? Porque é un tema sensible e é un tema conflictuoso. Claro que o é, claro que o é. Pero entón eu non digo o que me acaba de pasar en Fene. Eu non discutín nada. En primeiro lugar porque non tiña tempo. En segundo lugar porque o camareiro andaba como unha centena. Claro, se fose outra ocasión, non digo, veña aquí que te vou dizer incluso. Si son, señoría, pero si hai tempo, ben. Pero claro, desde unha institución, o tempo contado que se ten, o que é un mandato, ou é unha legislatura, en todo caso, pois temos que ter desde antes, previamente, desde o principio, as cousas clarísimas, moi anotadas, e moi dicer, isto, esta media dúcia será negociable, ou será avaliável que si 4 anos, que si máis. Isto é absolutamente negociable. Poñervos agora a cabeza para baixo que esparrou, o que teirades. Bueno, perdón por a amplitude. Temos que rematar aquí para cerrar, se me faredes un favor. Se cada un de vos colla a vosa cadeira e a leva ali ao fondo da esquina, vamos a aquí a...